Ola, chámome Álvaro e hoxe imos a facer un experimento chamado a fermentación do leite ao iogur. Os materiais que imos a precisar son unha pota, leite, 5 vasos, un iogur con bacterias vivas, unha fonte fonda, un pano limpo, unha culler e papel film transparente. O primeiro paso que temos que facer é botar o leite na pota e esperar a que ferva. Cando este ferva, deixarémolo a refriar hasta que este morno. O seguinte paso é meter os 5 vasos nunha fonte e despois temos que repartir o contido do iogur neses 5 vasos. O seguinte paso que temos que facer é botar leite nos vasos e removelo ben. Despois de removelo ben, botamos auga quente na fonte e tapamos os vasos con film transparente. A continuación tapamos todo cun pano limpo e deixámolo reposar durante 8 horas para que actúen as bacterias. Despois, meteríamolo na nevera durante 3 horas e o iogur xa estaría feito. Cando o sacamos da nevera está así. E xa estaría listo para comer. Espero que vos gustara. Adeus.